nova, mas non teríamos regresado ao camino de non ser porque hai máis dunha década o colectivo Arraianos animou en Celanova e no Val do Liña a recuperación da memoria. Somos devedores daquele traballo. Hoxe presentamos aquí, en primeiro lugar, algúns datos sacados do informe elaborado polo historiador e membro do Comité Pablo Sánchez, e que documenta o carácter de simboloxía franquista no monumento do Outeiro da Obra. Este monumento foi levantado en agosto de 1939, apenas 4 meses despois da que remata a guerra. A iniciativa da súa construción partiu da bandera de Falange de Marruecos, un batallón de falangistas destinados á vila entre xullo e setembro de 1939. A bandera de Marruecos estaba integrada no exército de Franco dentro da 18ª división, baixo as órdenes do coronel Ríos Capapé, artífice do discurso inaugural da Cruz dos Caídos no Outeiro da Obra. Dase a casualidade, ou mellor dito a causalidade, de que Ríos Capapé era fillo dun militar celanovés destinado a Cataluña, onde ele naceu, concretamente en Figueres, onde foi distinguido como fillo predilecto. Estamos intentando saber se ainda o sigue sendo. Entre os oficiais da bandera de Marruecos, o seu xefe máis destacado foi o comandante Nemesio Fernández Cuesta. Ao mando das tropas o día de inauguración e o mando do secretario xeral do movimento e xerarca da Falange, Raimundo Fernández Cuesta. Os detalles da inauguración son recollidos nunha crónica do diario falanxista Arco, de Ourense. Tamén reproducen unha nota de prensa o ABC e a Vanguardia. As crónicas destacan que se tratou dunha ceremonia patriótica a que asistiron destacadas autoridades militares e falanxistas como o gobernador militar da provincia e o xefe provincial do movimento. O acto rematou con berros de Viva España, Arriba España, Viva nuestro generalísimo Franco. A bandeira de Marrocos foi ademais executora dos únicos fusilamentos oficiais que ocorreron na prisión central de Celanova. Despois, o compañero Xino falará deste tema. Na súa despedida da vila, o comandante da bandera encargou ao alcalde que perpetuase esta cruz que nosotros os legamos como recuerdo de nuestros muertos. E sabemos que, a partir de entón, os órganos de propaganda de Falange, local e provincial, adecuarían o espazo utilizando os presos políticos do Mosteiro, co objetivo declarado de utilizarlo para actos propagandísticos da Falange que conmemorase e enxalzase no golpe de Estado, a guerra e a represión. Constanos que en 1940 se iniciou un expediente para a construcción dunha cruz dos caídos en Outeiro da Obra. Constanos que unha vez preparado o camiño de acceso ao espazo, se utilizou ano tras ano pola Falange local para celebrar o Día dos Caídos, con participación de xerarcas da Falange provincial e organización xuvenil de Falange. Non só estaríamos falando de actos de adhesión ao réxime e ao seu principal brazo executor, a Falange, senón tamén de adoctrinamento das novas xeracións. Con cada cerimonia, os vencedores apropiábanse do espazo público para reafirmar a súa posición de dominio e lembrar o resto dos vecinos, especialmente os vencidos, a orixe do seu poder. Sobre dicir que solamente merecían ser recordados os caídos do bando nacional. Os asasinados por eles, en cambio, foron escondidos e altraxados. A localización en un terreo propiedade municipal, polo que se trataría de un monumento civil. O emprazamento nun lugar prominente, como é o Monte da Obra, en posición dominante sobre a vila de Celanova, non é casual e arbitrario, responde a unha decisión deliberada dos promotores do monumento para que este fose visto desde longe, transmitindo os valores totalitarios de Falange do réxime, identificando o monumento co Estado franquista. A elección do Monte da Obra é estratégica, por ser un lugar elevado e visible, orientado ao naciente, ao sol. É visible desde varios kilómetros ao redor, convertendo un espazo natural elevado nun lugar de peregrinación, memoria e homenaxe dedicado aos caídos do bando sublevado. Técnicamente trátase dunha gran cruz latina en cuxo pedestal se pode apreciar o escudo oficial do bando sublevado en versión simplificada. O emblema de Falange é a seguinte dedicatoria a los combatentes de la parroquia de Celanova caídos por Dios e España. O símbolo da cruz presente nestes monumentos é un signo funerario de lembranza aos caídos falanxistas no marco tamén dunha competición entre Falange e a propia Iglesia por controlar o culto aos caídos, apropiándose a Falange
cultura católica para legitimar a guerra como unha cruzada. Este comité demanda a retirada deste elemento de exaltación do golpe de Estado do 2016, da guerra e da represión en aplicación da Lei da Memoria Histórica de 2007. Cando a lei se cumpra, e non dudamos de que se acabará cumplindo, chegará o momento de recuperar o espazo como un lugar de memoria. Actualmente damos por fechada a vía institucional no Concello de Celanova. Damos por fechada esa vía e entendemos que o franquismo se activou en moitas das nosas institucións. Toca emprender outras